agora sí, Sonia, veredicto de baile de baile. Despois a homenaxe a Leni, homenaxe a Leni. Aló vamos. Moi ben, grazas. Bueno, aquí estamos agardando o veredicto dos nosos suíces que se achegaron, están sentados e eles nos van a comentar como fixeron as nosas parellas de Baralla e máis de Compostela. E o seu voceiro é Carlos José. Boas noites, Carlos, contanos como fixeron. Boas noites, feliz ano a todos, aos presentes e os que estades detrás da pantalla. E comezamos cos pastorciños de Baralla, Miguel e Marta. Unha parella moi noviña, como se ve, pero que executan moi ben o que é o solto. Vamos a empezar ca parte técnica. Marta traballou bastante ben os brazos, Miguel estirounos ben para semellar de altura. Fixeron varios puntos, pero todos da súa provincia, de Lugo. E reseñamos un de Cruces que estuvo moi xeitoso. Así me se sinte. Así non te escoitábamos, Carlos. Síntese. Ben, perdonade. E Marta fixenos bastante caso e na parte da jota traballou a cadeira. Despois, cando comenzaron a jota, sacaron as castañolas, non para marcar solo o tempo, senón para repinicalas. Eso non é moi sinxelo, se non poñedevos con elas e intentade practicar. E ademais repuntearon moi ben o que foron os puntos da jota. Moi ben. É que son moi novos, Moi ben, esta foi a valoración dos pastoriciños de Baralla e agora imos escoitar a valoración dos aderezos de Compostela. Os aderezos de Compostela, Paula e máis Fran, xa levan 4 semanas con nós, amosáronos que son grandes bailadores e que ademais teñen tomado moi ben a medida do escenario. Dígolo porque hoxe o que máis reseñamos é que aproveitaron moi ben o escenario en todas as súas cruces. Os brazos moi igualadiños, remataron bastante ben os puntos cos seus enlaces. Fixo na muñeira e na jota, ademais de aproveitar ben o espazo, moveron moi ben os brazos, xa fixeron un braceo moi curioso e foron xa uns puntos da Fonsagrada dun bailador moi coñecido alá, que vos, se forades pola Fonsagrada ou hai alguén que se chama o señor Mingón. Fixeron uns puntos moi curiosos. Eso polo agarrado, digo, polo suelto, veremos no agarrado. Imos entón co agarrado, a ver como fixeron ese paso doble os irmáns moi noviños de Baralla e máis Fran e Paula de Compostela. Bueno, os pastorciños fixeron o curioso, tuveron un fallo ao comenzo e foron fieles hasta o final. Eso quere dicir que nós decatámonos, pero creo que a maioría da xente non se decatou para nada. Despois Paula e Fran fixeron soltas, fixeron volteos, moi completo, moi bonito. Moi ben. É que xa son máis maiores, xa están máis acostumados a bailar agarrado. Vos aínda vos queda moito para aprender. Bueno, pois agora imos ver como queda ese resultado final. Que vai pasar a vindeira semana? Pois como decía Bertín fai uns instantes, vamos a querer que as dúas parellas e volver. Bueno, moi ben. Pero a semana vindeira solo vai a volver a parella de Baralla porque Compostela xa fai 5 semanas, entón xa vos clasificades directamente para a seguinte fase. A vindeira semana virá Baralla con outra parella nova. E imos ver como queda esa clasificación para que todos nas vosas casas saibades como estamos. Con 5 puntos temos os Maragatos de Candeán, 5 puntos Rebuldeiros da Coruña, 5 puntos Soltras de Teis, 5 puntos Aderezos de Santiago, 2 puntos Saxas de Saxamonde, 2 puntos Pastoriciños de Baralla, 1 punto un Amailo outro de Beade e 1 punto Pedras do Muiño de Pontareas. Pois agora sí, estabades aí